Optimismo entre as filas socialistas de cara ás eleccións municipais do 28 de maio en Pontevedra. Ata a cidade desprazouse hoxe o número 2 do PSDG. José Manuel Laje participou nunha reunión do Comité Electoral da agrupación pontevedresa. Fai moito tempo que o Partido Socialista en Pontevedra non se atopaba nunha situación tan ben posicionado socialmente, e eu creo que esa é a primeira reflexión. O Partido Socialista en Pontevedra vai a salir ás eleccións municipais a competir de igual a igual co Bloque Nacionalista Galego e co Partido Popular. Laje Tuñas manifestou o respaldo absoluto do partido ao seu candidato na cidade, Iván Puentes, pero o secretario de organización do PSDG están en condicións de situar en Pontevedra un alcalde socialista. O Partido Socialista en Pontevedra tomou a decisión de non ser subalterno de ninguén. Tomou a decisión de presentarse diante da poboación como unha opción non só de futuro, sino de presente, con experiencia de xestión, como temos demostrado, e que pode ser unha cidade liderada por un socialista, por Iván Puentes, igual que lideramos Vigo, que lideramos A Coruña, que lideramos Lugo, Santiago ou Ferrol. O alcaldable Iván Puentes confía tamén nas opcións do partido que encabeza e insistiu en que o seu obxectivo é dar unha nova marcha á cidade. Queremos que Pontevedra ten non só algúns retos, ten retos importantísimos por diante que van significar a diferencia entre que esta cidade quede adormecida e podamos vivir nun sono feliz, pero nun sono sen futuro durante os próximos anos, ou que esta cidade de verdade sexa capital da súa provincia, sexa unha capital das que contan a nivel estatal, a nivel galego e a nivel europeo, e sexamos quen de aproveitar a oportunidade que temos por diante. Dende Pontevedra, José Manuel Laje defendeu tamén que o PSDG está ben posicionado para ser unha alternativa á Xunta de Galicia, independentemente de quen sexa o candidato socialista, tendo en conta o novo escenario que se abre co regreso de José Ramón Gómez Besteiro á primeira liña política como delegado do Goberno en Galicia.